Ola, sou Xosé Manuel Barbosa e estou aquí para presentarvos o libro que acabo de publicar a Través Editora, que leva por título A evolución histórica dos límites de Galiza, do cual sou o autor. É un libro de historia, mas é un libro de historia que fala de un aspecto particular da historia, que é a evolución, como di o seu título, dos límites xeográficos de aquilo que contén o topónimo de Galiza, independentemente da lingua na que se sosteña. As razóns que me levaron a facer este libro foron basicamente dúas. Unha delas foi un compromiso adquirido hai quase unha década en que se me encomendou facer un traballo a consecuencia dunha palestra dada en Lisboa. O estudo que me levou a facer o pequeno traballo acabou non sendo un pequeno traballo, acabou sendo un libro. A segunda razón é unha razón pedagóxica, quer dizer, basicamente dar a coñecer aos galegos, e que non son galegos tamén, e que queren saber da nosa historia, sobre aqueles aspectos que nos interesan a nós, e concretamente a respeito da historia de Galiza. Este libro está feito a partir de 3 puntos de vista. O punto de vista principal é que é feito dunha visión galega, quer dizer, é pondo a pica do compás no país, non é aceitando a visión que se nos dá desde fora da nosa propia historia, que é procurar unha narrativa propia. O segundo punto de vista é un punto de vista universalista, quer dizer, ese punto de vista anterior, que falamos o punto de vista galego, facelo ver a xente que non é galega e tamén os galegos, que moitas veces non teñen unha visión de si propios autocentrada, e a xente de fora que vexa tamén qual é o noso punto de vista. O terceiro criterio é un criterio, como dixen antes, tamén pedagóxico. A historia da elaboración deste libro foi unha historia de discontinuidade, quer dizer, unha historia de unha elaboración na que requeriu pesquisa profunda, pesquisa de fontes que ás veces non se tiñan moi facilmente, había que procuralas, ás veces que non había tempo para traballar, outras veces que se requería colaboración de unha persoa concreta para un aspecto concreto, e ao final o libro dividiuse en 2 volumes, porque o texto foi un texto de grande tamaño. Son 2 partes, basicamente 2 partes, que están divididas cada unha delas en 6 capítulos. Este é o primeiro volume, que sai agora, o segundo sairá aproximadamente por a primavera ou polo verao. E este primeiro volume, que é o que sai agora, está dividido en 6 capítulos que son, o primeiro deles, unha pre-Galiza, a visión que se ten de como podía ser o espazo étnico-político, se cabe esa interpretación, do que posteriormente foi a Galiza. Un segundo capítulo que fala da Galiza romana e as diversas territorialidades que a Galiza tivo nese espazo temporal. Un terceiro capítulo que é a da Galiza xermánica, coa súa ampliación a maior parte da Península Ibérica e a súa reducción posteriormente até ser absorbido pola Galiza visigótica. Un cuarto punto que é o relacionamento que existía entre Al-Ándalus e Galiza, e, por tanto, a visión que tiñan os andalusís da propia Galiza e o tamaño que eles visualizaban dentro dese espazo xeográfico. Un quinto capítulo que fala do Cristianismo Remo, que se basea no conceito que se ten da Galiza existente unha vez que os musulmanos conquistan a península e ese reino que surxiu para o norte do Cordal Cantábrico, e un sexto capítulo que fala da Galiza lexionense, quer dizer, da Galiza a partir dese espazo que unha vez trascendido do Cordal Cantábrico ocupaba todo o noroeste peninsular e tiña como capital política León e como capital religiosa Santiago de Compostela. A obra vai dirixida fundamentalmente, e como xa dixen antes, a galegos que queran coñecer a nosa historia, mas tamén a non galegos que tamén queran coñecer a nosa historia, porque de todo há. En fin, basicamente, isto é a presentación deste libro, e despídome aguardando que gostedes dele.